Esta proposición non de lei ten un obxectivo moi claro e é deixar sen efecto un proxecto do Goberno de ampliación da A52 entre o Porriño e Vigo que terá un custo moi elevado non só en termos económicos, sino tamén de impacto en toda a zona, nos concellos do Porriño, de Mos e de Vigo. E por que queremos deixar sen efecto ese proxecto? Pois porque entendemos, e creo que é fácil constatar, que hai alternativas mellores, moito máis fáciles, máis rápidas e máis baratas para resolver a mobilidade de maneira adecuada entre o Porriño e Vigo. E é verdade que hai que resolvela, porque reparemos que hoxe a maior parte desa mobilidade por estrada entre o Porriño e Vigo prodúcese pola A55. A A55 é probablemente a autovía máis perigosa do Estado español, unha autovía cun trazado sinuoso, cunha pendente moi elevada, rodeada de casas, até o extremo de que se producen frecuentes accidentes, incidentes e incluso falecementos, de forma que, contra o que pode resultar bastante chocante, esta autovía ten tramos limitados a 60 km por hora, precisamente por a súa perigosidade, e nin iso resolve eficazmente este problema. Pero vexamos que paralela á A55 vai a AP9, e a diferenza de tráfico é de 1 a 10, arredor de 60.000 vehículos pola A55 e arredor de 6.000 vehículos pola AP9. E cal é a razón desta diferenza? A 55 é unha autovía gratuita e a AP9 é unha estrada de pagamento cunhas tarifas, como sabemos, moi elevadas, que hoxe, ademais, nese tramo teñen importantes bonificacións grazas ao esforzo do BNG, pero que nós queremos que sexa gratuita. E por iso formulamos unha proposta que é moi clara. En vez de gastar centos de millóns de euros nunha infraestructura que vai afectar a distintos núcleos de poboación do Concello do Porriño, do Concello de Mos e do Concello de Vigo, que vai ter un custo elevado porque ademais implica un túnel de varios quilómetros, un viaducto polo medio das vivendas, o que queremos é que se retire este proxecto e se libere de peaxe a AP9, insisto, paralela, por tanto, que faría desnecesaria a construción desa 52, desa prolongación da 52, e que se melloren os accesos e as conexións da 52 e da 55 coa AP9 e ao mesmo tempo tamén que se aproveiten parte deses recursos, porque tampouco serían necesarios todos, para mellorar a seguranza viaria na 55. Esta é, en síntese, a nosa proposición non de lei como digo, creo que é moi clara e concorda, ademais, creo que co sentir mayoritario da poboación destes tres concellos, que ademais se ven manifestando en contra deste proxecto. Non ten sentido duplicar unha infraestructura, como digo, con un impacto territorial, social e ambiental moi forte en parroquias como Sanguiñeda, Petelos e Tameiga de Mos, en Bembrive, en Vigo, en todo o municipio do Porriño, cando se pode optar por unha solución máis barata e do punto de vista da mobilidade moitísimo máis sustentábel e eficaz que liberar de peaxe ese tramo da AP9 entre Vigo e o Porriño e executar unha conexión en boas condicións directa entre a A52 e a AP9 e ao mesmo tempo tamén mellorar a 55. Por tanto, pedimos que sexa apoiada esta proposición non de lei que, como digo, combina aforro de recursos públicos con criterio de sustentabilidade, cunha mellora da mobilidade importante nesa zona e tamén hai que dicilo, coa tranquilidade de todos os veciños e veciñas das parroquias afectadas. Moitísimo obrigado.